O último parte facilitado por Política Social cifra en 74 o número de positivos do brote da residencia de maiores de Ribeira, 61 usuarios e 13 traballadores. Nas últimas 24 horas coñecíase o falecemento dun dos internos deste centro, que fora trasladado hai uns días para o seu tratamento ao Centro Galego de Desenvolvemento Integral, o CEDAGI. Trátase de José López, Joseiño, de 79 anos, unha persoa ademais moi coñecida no Barbanza, vinculada ao mundo do fútbol, masasista de equipos como o Boiro e o Ribeira, polo que o coñecemento da súa morte causou gran consternación na comarca. Vendo a actual situación e con este volume de contaxios, dende a Asociación de Familiares e Usuarios de Residencias Vellet Digna, insisten en reclamar a súa intervención, o entender que a actual empresa xestora do centro non foi capaz de impedir o contaxio masivo. E estamos preocupados porque non vaya máis, porque vemos que cada día pois vai empeorando. Nos non decimos que non pode entrar un virus nunha residencia, pode entrar. O que non é de recibo é que se propague desta maneira. Isto na primeira onda tiñan a excusa de que non sabían, pero nesta segunda, se propaga así, é porque non aplicaron ben os protocolos. Na maioría das residencias, cando entrou o virus, se viu que había desorganización, falta de higiene, non aplicación de protocolos, o personal, como se vai poñendo enfermo, pois hai menos todavía, e entonces fai falta que interveña os Sergas, que aporte profesionales, que aporte medios, que aporte organización e que aparte da xestión da residencia nestes momentos os responsables de que isto este así, que non se lles pode permitir, isto non pasa en ningún lado, imaginavos calquer outro caso, se tes un mecánico que te estropea o coche, que deixes que sigue fozando nel, non? Aparte si levas a un que sepa. Temen que nesta residencia aconteza o mesmo que xa pasou noutros centros xestionados por este grupo, que segundo eles segue primando o beneficio económico sobre a prevención dos maiores. No grupo do Musví están en moitas residencias está ocorrindo isto, que se propaga porque os protocolos, inda que, como foi no caso de Ribadumia, se creen grupos estancos de xente onde teñen que ser atendidos aqueles residentes solamente por aqueles traballadores, na práctica teñen pouco personal. En lugar de reforzarse de personal, siguen traballando baixo mínimos. E entonces o personal ten que andar de un grupo burbulla para outro, co cual, como se contagia un, contagia a todos. Ademais da súa intervención, dende Vellet Digna solicitan a apertura dunha investigación que determine a orixe do brote e o traslado á Fiscalía de toda a información que se teña sobre esta residencia.